primeiros malabares nace dunha experiencia dun curso de sardinería. O objetivo era intentar integrar as persoas con discapacidade en algún tipo de taller dos que tiñamos no centro ocupacional. Pensouse que o taller de sardinería podía ser un deles. Fíxose un curso de sardinería, formouse algunha xente aí e vendo as aptitudes que tiñan os usuarios, pois decideuse crear o Centro Especial de Empreo Viveiros Valadares. Aquí estamos quitando as ervas as plantas. Normalmente facemos esquejes para plantar nos semilleros. Hai unhas plantas que hai nas que podalas e facemos esqueje. E co esqueje mollase na hormona e plantase no semillero. Viveiros Valadares é unha iniciativa empresarial sen ánimo de lucro que conta cunha fórmula de creación de emprego protexido para persoas con discapacidade. Así, este Centro Especial de Emprego, posto en marcha pola Asociación Adisbismur de Muros, conta na súa plantilla cun 100% de traballadores con discapacidade. Característica fundamental do Centro Especial de Emprego, o objetivo principal é a inserción das persoas con discapacidade no mundo laboral. Digamos que a nosa función é, aparte de desfacer os traballos que facemos tanto para as administracións como para os particulares, o noso objetivo fundamental, podendo ano a ano, é ir mellorando a empresa e incorporando máis xente a mesma. Viveiros Valadares naceu para dar un paso máis alá dos talleres prelaborais que realiza a Asociación Adisbismur. Así, os traballadores da empresa reciben previamente todos os coñecementos necesarios para dedicarse ao viveirismo e á xestión de invernadoiros. Normalmente o proceso de formación empeza no centro ocupacional. No Centro Especial de Empleo ali pasan unha serie de tempo facendo a súa formación, tanto na produción de planta como en labor de sardinería. Despois de ese proceso de formación, e podendo evidentemente, pois buscamos que perfil se adapta máis a que a situación da empresa, ben sea nos traballos de sardinería ou na produción de planta. E unha vez que temos ese perfil definido, pois intentamos incorporalo a calquera dos dous sectores da empresa. E entón, cando as persoas con discapacidade están completamente preparadas para desenvolver a súa actividade laboral nesta empresa. En Viveiros Valadares facemos dous tipos, digamos, podíamos dividilo en dous tipos de traballo. Unha é, por un lado, o viveiro en sí, que é a produción de planta ornamental, e por outro lado, a labor de sardinería, a parte de sardinería. Un pouco se complementan un co outro, a planta ornamental que producimos ou utilizamos nos nosos propios obras de sardinería, e así mesmo tamén a vendemos, tanto a particulares como a concellos. E por outro lado está a labor da sardinería, do traballo de sardinería, que os enfocamos tanto ás administracións públicas como ao sector privado. Facemos sardins, facemos desbroces, facemos todo tipo de traballo relacionado ca sardinería. O mercado laboral non sempre cubriu as necesidades de acceso ou emprego que presentan determinadas persoas con circunstancias específicas, como é o caso das persoas con discapacidade. Por iso, os Centros Especiais de Emprego ofrecen servizos de axuste persoal e social para superar as dificultades que atopa este colectivo no acceso ao mercado laboral. En Galicia, de 150.000 personas con discapacidad en edad laboral, el 70% ni saben que pueden trabajar, ni buscan trabajo, ni creen que pueden trabajar. Por lo tanto, ahí tenemos el gran reto de incorporar a las personas con discapacidad al mundo laboral, que es la integración total y absoluta. Una persona discapacitada, su integración pasa por el empleo, indudablemente por su formación. Os centros especiales de formación e, asimismo, os centros especiales de emprego, creo que fan unha labor moi importante, porque estamos vendo que a maioría das persoas con discapacidade hoxendía, onde están traballando nos centros especiales de emprego.
É verdad que eu creo que o ideal sería incorporarlos realmente ao mundo laboral, propiamente dito, o real, as empresas particulares, as grandes e pequenas empresas, pero digamos que hai certos perfiles de profesional que non se dan incorporados nesas empresas, e se non fora polos centros especiales de emprego, eu creo que, bueno, pues esperaría se lles un futuro non moi halagüeño. Quizás un pouco estarían no ostracismo e, bueno, non se incorporarían a ese mundo laboral. Para defender, promocionar e representar os Centros Especiais de Emprego Galegos, fai 16 anos naceu Cegasal, unha asociación multisectorial de referencia que reúne as iniciativas en ánimo de lucro dirixidas á creación de emprego para persoas con discapacidade. Cegasal é unha asociación empresarial multisectorial para o mundo da discapacidade. Cegasal é unha entidade que nace en 1997 con un objetivo moi claro, é crear postos de trabajo para o mundo da discapacidade e con unha filosofía excepcional e pionera en toda España, que é sin ánimo de lucro. Así, Cegasal ofrece múltiples servizos aos Centros Especiais de Emprego, formando unha rede de asesoramento, información e promoción empresarial no ámbito da economía social. Representamos al 80% de los Centros Especiais de Emprego de Galicia, sin ánimo de lucro, e damos trabajo a máis de 900 persoas en Galicia. Indudablemente, contribuímos ao tejido empresarial, económico e social de Galicia. O acceso ao emprego e a actividade laboral son, en sí mesmos, elementos da integración social e de crecemento persoal, polo que restringir o seu acceso a persoas con discapacidade é unha lacra social. De aí aposta en marcha de mecanismos que promovan a creación de emprego para este colectivo. En esa dirección está a traballar Cegasal. Indudablemente que unha persona con discapacidade, lo fundamental, la integración, é o empleo, ¿no? Con un salario digno, todos os salarios están en el sector del convenio que pertenecen, por lo tanto, é importante a incorporación ao mundo laboral e porque ellos mismos se desarrollan como persona e como tamén a nivel profesional. A través da realización dun traballo remunerado, as persoas con discapacidade non só disfrutan do dereito fundamental de poder traballar, senón que reciben tamén a gran satisfacción de sentirse útiles. Neste senso, tanto Viveiros Valadares como os demais centros especiais de emprego realizan un traballo fundamental no camiño cara á plena inclusión das persoas con discapacidade. Nos temos exemplos moi claros en que moitas das persoas que temos traballando na empresa, como incluso as que están no proceso de formación, síntense realizados, xa non a nivel económico, porque tamén aquelas que están na empresa teñen a súa independencia económica, reciben o seu salario, pero aparte deso, incluso os que están no proceso de formación, pois síntense útiles, digamos que máis a parte de viveiro, de planta, non sei moi ben porqué, pero é algo que lles enriquece, que lles gusta, o cuidado da planta.